Boa tarde, benvidos e benvidas a esta primeira sesión dedicada a Galicia dentro da 35 Semana Galega de Filosofía. Dentro dos retos de Galicia como comunidade, Aula Castelao considerou que a primeira tarde tiña que centrarse no común galego en perigo, cuxos eixos básicos poderían ser, entre outros, a perda lingüística, o embellecemento e a despobación do rural. E para tratar este importante e crucial tema, A Aula Castelao considerou pertinente contar coa palabra de Xosé Lois Vilar e o xeco dedo de Xilberte. <laughs> Sobre o currículo de Xosé Lois Vilar teñen vostedes información suficiente no dosier da 35 semana. Con todo, permítanme que resalte a súa contribución ao común a través da súa frenética actividade como actor e activista en conflitos ambientais como os vividos durante as décadas finais da ditadura franquista é que hoxe xa non teñen tofónimo propio como a daquela. Lembro xa yes, daquela, sen xove, baldaio, porque hoxe ameazan moitos lugares, as minas, os campos de golf, os incendios, e disto sabe moito xoselois a través dos xos Serra da Groba. Porque só quen está en todas as loitas sabe oír ratexar o seu país e pode falar con sabedoría. Só quen está en todos os conflitos polo común sabe o que está en perigo, En efecto, o noso conferenciante coñece o patrimonio material e inmaterial que Periga, dende o seu labor no asociacionismo de base, no Instituto de Estudos Milloranos ou no científico, a través da Agón, se non me equivoco. Ti non te equivocas nunca. <laughs> Eso e, sobre todo, dende o Instituto de Estudos Miñoráns, cunha chea de proxectos en marcha, dende onde leva mostrando como as persoas estábamos moi vinculadas ao monte ou ao mar a través da lingua, nomeadamente a toponimia, talasonimia, as lendas, as crenzas. Como apunto o título desta conferencia e o seu resumo, cómprenos volver a esa relación co medio para non perder o que de vida pode haber en nós nunha época na que as persoas teñen a mirada opaca e viven nun illamento conectado. Ademais de activista, Xoseloix Vilar imparte charlas e conferencias e realiza visitas guiadas a petróglifos e outras excavacións en lugares da memoria, como arqueólogo de formación que é. Desta maneira, é quen, perdón, de facernos recuperar a capa de afectos polo territorio recuperada a través da memoria das persoas concretas coas que el falou, e dicir, dos informantes como o señor Amando, que hoxe nos acompaña, e a quen lle agradecemos a ele e a familia a súa compañía persoas das que ela aprendeu, pois Xoseloix é transmisor dos saberes da tribo. Moitas destas charlas están á súa disposición na rede, e eu, se me permiten, recomendo lles aquelas sobre a toponímia, dicir sobre a relación entre a lingua e o espazo, palabras milenarias que espellan a nosa historia, a nosa paisaxe e as nosas formas de vida. Un aspecto máis de Xoseloix Vilar pertinente para esta presentación, estou rematando, é a súa disposición xenerosa para colaborar con quen yo solicite. Aí está, por exemplo, a súa colaboración co Pemán, que non é o home do tempo, senón un programa de estudos en man común da que sabe Xosé Lois Vilar. Eh, existe unha publicación que eu lle aquí. Dicía, esta é unha publicación do, ou da Pemán, eh, Xosé Lois Vilar é tamén el, como a Pemán, un espazo de escoita, producción e intercambio de coñecemento. E, eh, se me permiten os editores deste libriño, Unha comunidade de aprendizaxe que afonda e xera novas narrativas entre o común e o rural. Escoitémolo e aprendamos porque só dende o coñecemento é posible o respeto e o coidado. Moitas grazas aos Elois e tué a túa palabra e o micrófono. Sí. Ben, eh, teño que agradecer en primeiro lugar que se atreveran dende a de organización da Semana Galega de Filosofía de, de chamarme para, para falar disto. Gracias pola presentación, pola parte poética, literaria da presentación. De todas maneiras, non foi a millor que me fixeron nesta vida. A millor... <laughs> a millor, estaba Gilberto, miña muller tamén foi en Cobas, en Ferrol. E de aquí tedes a José Lois Villar, do Instituto de Estudos Mindonienses, que nos vai, que nos vai falar de talasonimios. Iso é, iso empezas con ganas e con forza unha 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 charla. Ben, temos hora, hora e pico e cando me dixo que era para unha xornada de filosofía común, como a maioría de vos, a minha filosofía queda menos cou. O cou remátase con daza oito, teño 53, debo sin xope, xope xa, xa non se daba, sin cagas todo, estudiando para a selectividade e sinto moito, pero a filosofía vivímola, eh cos informantes cando estamos con eles e eh, procurarei transmitilo nós como como Instituto de Estudos Miñoráns que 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 recollemos toponimia e eh, somos transmisores dun saber milenario como como ben dixo Ana. Está ben con esta separación así? Si, sí, vale. Eh, vai dando aí. Entón, había que escoller dentro do, do patrimonio, do común, había que escoller temas, senón, sería imposible. Eu escollín tres e un cuarto, se nos dá tempo, un é a toponimia, e falaremos de densidades altas e, e densidades baixas, outro será as burras do monte, son os cabalos, as burras, os jarranos que hai, que hai na Serra da Groba, eh, mirade, miraredes como vale, sirve de nexo de unión para social, para toda a serra. Eh, a terceira parte, procurarei que sean dun cuarto de hora de 20 minutos, dentro das, das burras do monte, eh, espero darvos explicado que é o proxecto ECUS que levamos dende, dende o Instituto de Estudos Miñoranos como asociación civil de base sin ánimo de lucro, iso significa poñer dinheiro todos os anos, é unha cousa o contrario do que do que fai moita xente e a terceira parte é falar de tal asonimia despois procurarei falar ao final dos prospectores para arte rupestre para arqueología e, e dos informantes que son vitais e a cousa máis agradable que vos pode pasar eu esperaría que ao largo do que vou falando vos que sou de xente preparada e inteligente casi toda con carreira que vaiades tirando xa conclusións pero non é conclusións teóricas, conclusións e reaccións. Eh, a mí parece -me triste, sei que eu non conozco os casi cada km² do país, que únicamente o Instituto de Estudio de Miñoráns estea recollendo toponimia de maneira organizada e teña que ter, porque é unha meta que temos, a remates ou a mediados do 2019, os 145 cada do Valmiñor recollidos. Estamos falando mellor de camiño dos 15.000 topónimos, porque as densidades neste país, como agora vou explicar, eh, son altísimas. Entón, a reacción é, eh, desde comunidades de montes, desde institutos, colexios, asociacións, poñerse mans a obra. Está calculado que ímos perder millón e medio de topónimos no noso país, porque a xente di no, é que iso está nas partillas, iso está nos catastros, nos amillaramentos. Aí está donde hai propiedade, no medio do mar hai propiedade. Non, nos cando recollemos talas unime entre a desembocadura do río Miño e a praia de Patos en Panxón, recollemos 1300 topónimos. No mar non hai propiedades. iso xe o comun dos comuns, daquela traseña dos comuns que falaba Harding nos anos, nos anos 60. iso vais a perder nos baldíos en unha propiedade eh, comunitaria onde non aparece, non sei que haxe unha propiedade, eh, non aparece registrado en ningún sitio. E... Eh, E ademais, de que vale que teu sogro, teu pai, che deixe un listado con 25 ou 30 propiedades se iso non ten unha referencia xeográfica? E tampouco vale recoller toponimia se non é cun mapa ao lado. Listaxes, eh, nos recollemos outro día a volta do Trevilladouro, ao lado da chanda Toupeira, da Rejeira do Estipiral. É precioso. Xa toponimia é poesía pura se Trevilladouro está no Marqués de Ensenada en 1753, eu como non poña un mapa e marca a volta do Trevilladouro entre Malvas, e Peitieiros e eh, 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 eh Morjadans, non vale de nada se non poño. Entón hai que xeo referenciar a palabra que está agora de moda e que é moi fácil con teléfonos móviles e con todo iso. Non vale que non vos enjanen, que vos están enjanando ou intentando ese, esa aplicación de teléfono móvil que está vendendo a xunta porque non pode recoller toponimia calquera, Non é difícil, nin hai que ser superespecialistas, especialistas, pero hai que recollela ben. Non vale, isto non é a Wikipedia de votar para diante de calquera maneira. E hai que saber preguntar o informante, hai que buscar o informante ben. informante, os sete segundos de estar con el, xa sabe, se sabe ou se non sabe. Iso oh, eh, catase moi pronto. Este é un traballo indispensable no país polo que se vai perder. Cando estamos recollendo toponimia, estamos recollendo vocabulario. O dicionario de dicionarios, o dicionario que temos, non nasceu unha estantería, enciclopedia. Eh, hai que recollelo, hai palabras sin recoller. Despois, cando falemos de talasonimia, se me acorda, direi vos das sete, das oito, sinónimos de duna que hai en Galicia que non están en ningún dicionario. As dunas, os montes, as acumulacións de area non se chaman igual na guarda, que nas illas síes, que en Bayona, que en Panxón, que na joa de Xerfas nin que en Covas, hai a lapa das oito teñen unha raíz común casi todas, pero miraredes que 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 hai variacións, non están recollidas en ningún dicionario, então estamos recollendo toponimia, palabras que se pronuncian no aire, que o patrimonio máis inmaterial que hai parte desa onomástica, parte da nosa lingua, da construcción cultural máis potente, elaborada que temos, nin Catedral de Santiago, nin un millor petrolifo de armas de Europa que temos, como non podía ser de outra maneira, como dín os políticos, no val que está aquí a pedra da procesión, nada disso, a millor construcción, e o noso idioma que estamos deturpando, que estamos acabando, e que non estamos transmitindo. Pois unha expresión dela é a toponimia, que toponimia tanto é a ciencia, parte da onomástica que estudia os nomes de lugar, como é a colección de de topónimos que que ímos recollendo, vale, para as dúas cousas. E despois a palabra que é difícil, é? e despois a xente costa de decir toponimia, de topónimos, dende todo menos, menos son os nomes. Pero cando estamos recollendo estos nomes, estamos recollendo outra cousa, que é o que chamamos xenéricos, que non é máis que como se chama cada realidade xeográfica nunha zona do teu país o que pasaba con dunas, o que pasa coa ladeira nun monte. Otro decíanos un vello que parecía que estaba falando chino, Pepe de, Pepe de Xián, un topónimo precioso, decía no bambal da cruita do crasto. Escoito así que está dicindo, está falando comigo. O bambal chamaba, chama lle a ladeira. Eu nunca, nunca oíra na miña vida, foi a semana pasada en Vinci, en Rondomar. Eh, e, así está recollendo de maneira continuada. Non mo expliquei o título que se chame amando o común ten un doble sentido, o común, ese patrimonio que é de todos e que teríamos o mellor que manter de outra maneira, querémolo e amando este común. Pero amando é tamén un informante que depois vos presentarei, que cumple o primeiro de maio de 88 anos, e que ademais ten unha maneira especial de dar xos topónimos. Na súa aldea, estou seguro, ainda non rematamos, porque o tempo veu malo, e ten que ter tempo el, hai que atar a viña, hai que ir as patacas, hai que Dixenos unha palabra preciosa outro día Que estou ajasallando os animais Estaba llenando de comer Claro, o millor que darse de comer Pois a sesión de ajasallar en Varedo É darlle a comida aos animais Non ven no dicionario Ven a ajasallar pois, como, como se usa Como se usa ahora eh, e amando ten glaucoma, é unha enfermedade dos ollos, non mira, pero vai contigo no coche, as enquisas para recoller toponimia é casi imprescindible que sean móviles podendo o informante, o informante se ten 80 e tantos anos de que vai xar a un fondo no río non pode, pss, pero hai problemas se este uteiro, aquel ou aquel, pero vai contigo no coche e dices, hai unha rexeira aquí, na xagua, pa baixo, hai tres presas, rejan así, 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 e de chamas as tres rejeiras porque se xunta a rejeira da Pedra Blanca, das misiñas e tal, tal, Hay, un outeiro pequeno aquí ao lado, outeiro do Camiño Novo. E pasamos unha rejeira seca aquí á esquerda, a rejeira de Fonte Currelos. E hai outro outeiro aí á esquerda, os outeiros de Riqui, así podes estar unha tarde, dúas tardes, e non mira. Pero eh, pensade que en Galicia un neno, unha nena que nacía na beira do mar, ou nacía na sociedade rural, na aldea que fora, da mesma maneira que aprendía 500, 600, non sei cal os sociolingüistas cantas palabras nin que hai que aprender, as mil palabras para moverse no horizonte vital de cada día, da mesma maneira aprendía topónimos. Os topónimos, os nomes de lugar, teñen dúas características. A primeira imprescindible é a de ser un localizador. Se amando con, non sei, 10 ou 12 14 anos, os pais, os tíos, o José das Xestas, o avó, o mandaban ao monte, que lle dí, vai a roba é enorme, pasou a Xilberto unha vez que atopou no Aguarda Civil na Groba e dí, sabe usted onde hai un, una vaca muerta. Eh dixe, pero Dixeron que era aquí en a groba. E eh, Silberto tuvo que decir claro, vaian polo cheiro, porque outra cousa, a groba ten 30 por 20 son moitos kilómetros cuadrados. Entón, eh un neno, unha nena da aldea, se lle din vai diante co carro a Pedra Branca, e iso é clavado, Non vale de nada a tecnoloxía actual que hai ou se si esperámonos no alto dos pous onde se esperaban os carros, é clavado ali, porque non é un topónimo, un nome de lugar como unha lista de, ou unha poesía, non. Cada topónimo dunha veija, dun sitio no monte, dun camiño, detrás veñen recordos e teñen historia porque aquela vez a comprámoslo a tío, non sei que, que está en América, tocoume pola parte da miña naio, comprei no eu, cando non sei que, e dá boas patacas, pero non dá millo, pero é de secano, pero reja con esta, hai moita referencia, no monte igual, e cando está recollendo, está recollendo historias, está recollendo lendas, que, das que falaremos agora, en densidades altas, densidades, densidades baixas, entón o topónio primeiro que é localizador, pero cando aprendes na casa na que vives, tens que aprender o nome, e xeolocalizalo. É un GPS de antigüedade que hoxe temos no coche de maneira moderna, pero daquela aprendías así. E a segunda función que ten un topónimo é a de ser descriptivo. Se si estou dicindo a Pedra Branca, por que é cuarzo? E se si estou dicindo Fonte Currelos, a rejeira de Fonte Currelos está a fonte arriba e ven a rejeira ali. Se si estou dicindo Nasagua, é un sitio fondo onde realmente nace ajo. Se si estou dicindo a Chan de ou os outeiros de Campo Redondo, hai unha tomada que seguramente será redonda, que hai, estou describindo. Que pasa coa toponimia? Que o vocabulario, co pase do tempo, hai, hai, hai topónimos, sobre todo as grandes realidades orográficas, como ríos e como illas, pensar os nomes das illas nosas son todos prerromanos, ou, ou cadeas montañosas, inda que non todas, teñen topónimos que levan aí miles de anos, e se estudou non moi ben, Edelmiro Vascuas na, na, como é, toponimia, para a europea, aquí, aquí en Galicia, son topónimos que se repiten a raíces o so largo de toda Europa. Pensar no río Tambre, no río Támesis, no río Tameja, hai unha raíz común dun idioma, que seguramente foi común a grande parte de Europa, que se repite, o río Sar en Alemania, co Sar de, de Santiago, despois faremos outra cousa do, do, dos nomes dos ríos. Entón, é, eh, localizadora e descriptiva, pero os nomes poden ser, pode echar un momento que se volvan escuros. Úsense, o millor ponto ponome usalo, e ao contrario dun coche. Canto máis se use, máis vivo está e, permanece no tempo. En canto se deixa de usar, eh, pode se perder. Pero, pero ese, ese topónimo Ese topónimo que, que é prerromano leva aí de maneira ininterrumpida durante miles de anos, porque miles de anos levamos vivindo de maneira ininterrumpida na nosa terra. E, ese é un dos motivos destas altas densidades de decir que temos en moitos sitios de Jalicia Iván, se está recolleu 140 topónimos por kilómetro cuadrado en Cangas e 120 recolleu Roberto Rodríguez en, de Pedornes en Oia recolleu 9.970 topónimos nunha nun concello de 83 km cadrados, son densidades altísimas porque le vamos vivindo de maneira interrumpida, porque temos unha orografía moi articulada e hai que nomealo todo, pola presión antrópica que homens e mulleres fixeron sobre o medio, entón hai que nomealo todo tamén, e outro dos motivos é o sistema hereditario que tiñemos. Se si a veija tiña mil metros, somos sete, sete cachos de 140 e tantos metros hai que partir, e, pois os cachos teñen vida e van collendo nomes e van collendo isto, non? E outra característica dos topónimos, os topónimos teñen que ter transparencia cando nacen e teñen que ter exclusividade. Se hoxe en día Galicia di Alinos Eucalitos vas a todas partes, porque hai eucalitos por todas partes, entón Alino Carballo Seco, A nina volta da castañeira porque hai un castiñeiro porque hai un carballo seco. O, o a tomada do pino seco como recollemos hai uns meses en, en Morjadans. Transparencia exclusividade. se non non nomea nada. se no Monte da Groba verá oito sitios que se chamaran e pasen dous sitios que se chamaran os marcos. As, as, os límites entre o vai achando os marcos, e neno, vai achando os marcos, e teño que dizer, vai achando os marcos que están na entrada do curro, que está ao lado de verdecer, é moita explicación, entón, ten que ter eh, exclusividade. Dale, dale. Bueno, eh, esta cadea de transmisión milenaria... Pensade que alá polo 4.500 anos antes de Cristo chegou a neolitización a Galicia, a xente asentouse primeiro de maneira semipermanente e despois de maneira continuada no mesmo sitio asentou ali e xeración foron nascendo naquela aldea porque non variaron máis cando se melloraron o estercado do, o estercado, o sistema de arado non se cansou a terra, iso foi pasando entón estou de maneira continuada eh, no mismo sitio eh, iso leva 6.500 anos esta gran este gran conxunto agrojandeiro, agropastoril, se si queremos chamálo, Que rebou a partir dos anos 50, 60, cando o francés Abel Bouillet ainda pode facer aquel estudo da, da Galicia Agraria, isto rompeu a cadea de transmisión, rompeu completamente. Hai, hai estudos feitos, e nos vivimos cada día, a mando que vai cumprir 88 anos vai saber de varedos 7800 800 topónimos, o fillo, ainda que el di que non, inda ha de saber 600, as fillas que están aquí con el de 800 saben 20 ou 30 as tomadas que lle tocaron e pouco máis e os netos hai algún que eh, non sabe casi ningún e ese o futuro dentro de 40, 50, 20, de anos, non hai que preguntarlle. E como hai xente, sobre todo en zonas periurbanas, que marchou moi pronto para Vijo, para Pontevedra, a traballar en Ensa, a traballar en Barrera, a traballar en Citroën, desvincularonse do medio rural onde nasceron, non tiveron vinculación ca terra, e xa non conocen. Entón hai aldeas onde temos auténticos problemas para recoller, que está sufrindo, pero, ese outeiro tiña que ter nome. E o triste sería que descubras un petrolifo o teñas que nomear un espazo no monte e teñas que chamar C37 porque non sabes como se chama. Está todo nomeado. Cada accidente, despois miraremos aí, que hai densidades altísimas, hai horror vacui de toponimia, non hai solo na arte, hai na toponimia tamén. Eh, cando hai seis meses no branco, no mes de xullo, empezamos a recoller a zona de Morjadans, estou falando da Serra do Jaliñeiro, na extrema Copurriño e con Tui, coa Monte Aloia, entre Morjadans e Peitieros, non sei se en liña reta verá seis kilómetros, entre un, dous, tres, entre catro informantes recollemos oitocentos e pico topónimos. no monte, sin baixar a aldea, que a densidade son máis altas, hai que nomear os campos, as fontes, os cruceiros, as casas, As casas son topónimos. Home, a casa de Manolito que veu de iso non é un topónimo, é, eh? pero tal. Pero teñen o topónimo patrimonial de quen é, de quen é aquela casa. Son, e eh, eh, non sufríamos mirando, pero ese, ese pedrejal que allá aí terá nomes, pois pedra por pedra, o xeolocalizador é dunha perfección a veces de dúcias de metros nada máis. É por que? Si se lle preguntas a eles, explícanxo moi ben, o a elas, e porque se eu iba po o monte, baixaba outro do monte, preguntaballe, onde me mirache las burras, onde me mirache las ovellas? Volvemos o de antes, na groba. no aliñeiros, aliñeiro é enorme. Aliñeiro tocan 4 ou 5 consellos ali, está Vijo, está o Porriño, está Tui, está mar Entón, non valería de nada. Mireche na rejeira das pedras, o fulano di, o domingo do oído a rejeira das pedras apartadas, son apretadas, son as pedras que están, bueno, están denotando, eh, describindo o tipo de xoloxía que hai. Pero ao lado xa hai o, o coto da areira, o coto da vela, o coto furado, o coto do carballo, o fío de pinidos, e ao lado está a ladeira onde morreu a muller. Porque está marcando a historia do sitio no que vives, e a ladeira que morreu a muller, E poxe pois, a preguntar, e temos a sorte que Domingos do Eido Bello, que ten 81 anos, que foi guardamontes, foi vocal de montes, era un carajado da, da madeira, foi cazador, foi canteiro, estuvo no estranxeiro é un palincesto de vida enorme, e que atopou esa muller foi el. Ainda non tiña o escopeta, estaba con fulano de tal que marchou despois para Brasil, e tal, e tal, e tal... Eh, iso que agora modernamente chamamos Alzheimer, xo había no ano 61 A muller desaparecera en Mos, mirando esta Mos da casa E apareceu na primeira semana de setembro do ano 61 Melchor Vilas, puxeronlle unha cruz ali eh, os fillos Pero despois acordou-nos e dixemoslle Pero no ano 61 ustedes puxéronlle a, eh, a ladeira onde morreu a muller Despois de tres días ir con él por ali de distintas zonas, hai que repetir sempre, van e acordando, van, ven, están deseando volver contigo. Oxe, eu fiz, vendín na feira de Sabarís, e ve un informante dali de Murchido que nos deu 400 nomes do monte, unha cousa impresionante, un home novo con 67 anos, di dí, ahora hai que ir ao monte, era que choveu? hai que ir ao monte mirar as sujeiras, están deseando ir eles. É que non hai cousa mellor que darlle importancia xente que non sabe andar coas novas tecnologías, como me pasa a min, e ni nada disto estálle dando importancia ao saber acumulado que poden soltar. A esta xente, sabedes que os vellos non durmen de noite, entón temos 4 ou 5 tipos de vellos distintos. Temos Alfonso Loureiro, que ten 87 anos. Como non durme de noite, estuvo no Brasil e ali tuvo un asador, estuvo en, Buenos, en Uruguai, ali tuvo unha pizzería, e, se contaba, cando estaba lá, contaba as ovellas e as cabras que había en cada casa. Pero temos a, a Manolo da Chosca, que levaba contadas, como non dormía de noite, 634 viúvas na aldea del. Contou desde que el todas que morreran. E tiñamos que morreu de cancro de estómago o 21 de decembro o piedra, Pepe o Piedra de Vilachando Monte que recollemos a tempo, non hai a quen preguntar en esa aldea nada, pois eu intentamos, pero o saber de xe home era a perfección total, aquel home que contaba, Pepe Piedra, ah, repasaba topónimos, e, pero usted como sabe, bah, porque un día viñeche este e outro día veu necho, e dime, dillo o, o, o que viña comigo acompañante anotando, e usted un abusón, Ah, si ves aquí, bum, bum, que te reventa a cabeza con tanto saber. Si te di 40 rejeiras nunha tarde, e eh, eh, como diamando, desde Mouhasa esta rejeira chaman ya da escalera, non chamamos así, eh, este chama o so alto da curruda, pero non chamamos o alto da escalera. Reventa antes eh, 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 di, e que eu, dille, dille o acompañante, o tonexe, di, dígame a verdade, usted practica, di, de noite, cando non, non durmo, poño a repasar, <laughs> pero non é mellor iso que... Pois pues, empezaba, na pedra da jata e iba tá, está, tá, hasta a aldea tá, E Amando parece que conta emigrados en América, sí ou non? Parece que cando non durme de noite conta os emigrantes, é o okay, que lle acorda nasceu no ano 30, empeza fulano, fulano, e pregunta casas enteras como se chaman, son aficións que hai. Eh, Filgueira Valverde estaría coas cantijas do Vaticano, repasando seguramente, non? Gonzalo Navaza foi a visitarlo unha vez e dille a señora que tiña na casa está repasando cantar número non sei que, cando acabe de repasalo xa os atende. Bueno, pois, cada un repasa do que sabe. Eh, Por viña todo isto, ti que estás moi atento? <laughs> bueno, pasa, pasa aí. Eh, aí faltan cousas. Despois está por cores, e mirades que rejeira de piriños está en cor branca, cando son oro topónimos os cotos da Cruz do Morto, a Cruz do Morto, pois chamará así, porque viña un comerciante de Riba de Louro vender a Feira de Rondomar, foi atracado, mataron e crearon no río, a terra está marcada, xeo referenciada e tatuada, porque estes topónimos deron nos, bueno, aí hai tres persoas, pa parte de Dalí do Norte, isto é a Serra da Roba, eh? perdón, do Jaliñeiro, eh, Domingos do Eido Bello, Alberto da Cerdeira, Celia das Hondas e, eh, e José Antonio de Murxido e, eh, e podemos contar o que queiran de cada sitio. Isto para aprendelo hai que vivirlo, senón é imposible. Non iba a casa, a neno, repasa, a rejera da Rianxa, a rejera da Panchola non, vivíano subían coa sovella foron canteiros, tuveron burras nos curros, aquí no curro de, Hor de na Serra da Groa, falaremos despois, tiñan cabalos en tres, en tres curros distintos, o que, cabalos que ali son, son burras, que a palabra daqui me falar máis, máis por, la, por, largo despois. Isto é impresionante o que hai, é vivilo, ir con eles, recollelo, volver, que queiran volver, Pois aí tedes, isto que o podedes facer vos tamén de maneira ordenada, faise unha ficha do, do, do informante, faise unha ficha de cada topónimo, pois no medio do monte empezamos con el na extrema, porque temos ali Manolo, de, Manolo Chosco de Baíña, Fomos a buscarlo un día e un día non puido vir porque debe papar moito. Está solteiro, tiña, e estou malísimo. Estou, un análisis, teño colesterol, teño azúcar, teño ácido único, teño de todo. Entón tiño ácido único concentrado no dedo gordo do pescardo e aquel día non puido vir o monte. E o de ali uns días fomos buscálo e cando chegamos a extrema de, de con, con Belezar en Cabaliño de Reado, de Eses nombres para adiante son moi remotos, porque non era xa a parroquia del, xa non sabía como se chama Palique, a regera da Mata e tal. pero para atrás vos pode pensades que un sitio que se pode chamar onde ferven os feixóns, só lo dixo el. E claro, va salir e a terra na que na Serra da Robes chamanse a loqueiros, terra que que ten fangas, que poden entrar unha vaca ou poden entrar unha unha burra e non salir de alí. Eso Sin embargo, en Peitieiros, a mesma realidade orográfica é aloqueiro ou Bellas. Chaman as Bellas, que xa preguntei, e tamén xa chaman para a zona da Costa da Morte. Tampouco está recollido. As Bellas son sitios, son, cando mirábamos de Petines, moi nova. As películas de Tarzán en as terras movedistas, que vivan ali, xa, aquí non son tan profundas, non? Pero son aloqueiros, son aloques, son Bellas, eh, hai un topónimo en Varedo que é Tremechán, ou onde ferven os feixóns, hai que describir eh, a realidade con, con imaginación. Bueno, aquí tedes a Serra do Jaliñeiro, témolo sen publicar aínda as densidades, son, donde mirades que non hai nada, esa é a aldea, non? E aí non recollemos aínda. Aí temos problemas, eh? como te miren cunha carpeta apuntando, hai ameaza do catastro, e outro día preguntando unha velliña aí, cerca dos carballiños, preguntamos, mire, vale, vamos onda, onda domingos do, da casa do bambón, que como se chama a familia. E, non lle dixades que vos dixen o nome da veija dele. Eh? E, pero señora, que se si está, iso está no amillaramento, está... Bueno, é a sociedade que temos, non pasa nada. Eh? E, aí, non se levaban mal, nin nada, pero non lle fóramos a decir que tiñan a veija ali nos carballiños, que rejaba con tal e con cual. Pero cando estamos recollendo a toponimia, estamos recollendo eh, o mapa da mitoloxía do noso país. O sea a mitoloxía do noso país, son Hércules a través da factoría de de Walt Disney ou de todas as multinacionais do cine e da animación que hai, que hai en Estados Unidos e que hai no Xapón, pero nós tiñamos, tiñamos unha grandísima eh, mitoloxía da que van quedando eh, por aí, pequenas, pero rastrexas que hai, que indas hai. Eh, se mirades da favor a foto, a foto anterior, non hai punteiro aquí, pero bueno, apunto eu. Eh, non, é igual, bueno, apunta a ti, dalle da, a seguinte outra vez, está aí, está aí. No. Dalle a primeira, a segunda, se si sabes onde están os caldeirons, dalle para ali. Bueno, nos caldeirons temos a, a lenda completa dunha muller rubia, e cun pelo largísimo que saía a peitearse cun peite de ouro, salveirón son, son dous cotos e para e, había que ir ali tocala coa puntiña da fouce para desencantala, e lendas así con tanto desenvolvemento é difícil recoller. Pero saímos dos caldeiróns, entramos en liñares, onde estaba o mercado dos mouros, A pouquiño, cando o Caxán da casa do Caxán fixo os calcos do peirado, sabes o que é un peirado? Bueno, eh aquí son, bueno, un peirao, son os muelles, pero na nosa zona peirán, peirado ou peirao é cando, cando se aparta con un muro, con terronza, agua do río para rejar, para moer un muiño pois nos socalcos do Perao, cando estaba facendo os socalcos do Perao, apareceu unha ola con moedas de ouro que tal, pero se tiramos máis arriba, cara a serra temos a lapa da moura temos a fonte da prata, e tiña que haber unha mitoloxía tremenda. Temos a cama da Moura, que un sepulcro antropomorfo, temos a sepultura sin máis, que tiña e que ten lenda tamén, e despois esta chan enorme que mirades aquí onde pon os cotos da crudo morto, abaixo de todo. Aí hai nove mámoas, ese é a chan das moutas, moutas é o sinónimo que hai nesta aldea para denominar os dólmenes, para de, denominar as, as mamuas. Hai nove, máis arriba hai a mamua, eh, a mouta da queimada, da chanda queimada, hai a mouta da rozada. Tiña que haber unha mitoloxía potentísima nunha sociedade que foi laica e profana e todo a pesar da cristianización a partir do século III ou IV que ainda chexa os nosos días. Despois miraremoslo aí eh, con outro exemplo. Eh, nesta aldea hai, por certo, que hai carteira, hai xente que ainda le as cartas, están ali, uns creen, outros non, hai unha mitoloxía arraigada. Pensade que estamos a case 500 metros de altura, eh, un sitio aillado, aí conxugan os verbos dunha maneira completamente distinta, non sei de onde viñeron, ainda da justo ir a Lleo ou irlle a Manteiga, iban a vender a Tui que entre ida e volta eran 30 tantos quilómetros, bueno, están lonxe do centro do Valmiñor, están lonxe de Tui, iban a pé a esfarrapado o mercado de Salceda de Caselas a comprar a semente, bueno, era unha vida moi dura, por carreiros e por todo. E iso vancho transmitendo, decía, da fame que pasaban as ovellas comíanse alá unhas a outras dentro da corte. O, sea, o sitio é, é moi duro. E recollendo, aquí máis na foto seguinte, a parte de recoller patrimonio inmaterial, se vas mirando para o chan para non cair, apareceu isto na rejeira da fanteiriña. Sabe do xo que é, non? Eh, bueno, isto é, había que ter moito valor para collelo. Isto é unha man dun muiño o muiño circular que coñecemos agora de agua, antes de ser de Ágora, eran manuais, aparecen nos castros alá polo século III ou IV antes de Cristo, chamanse romanos, pero antes da romanización, no século II e I, os seus estaban aquí. Pero antes disso, había, había que moer a xionllados neste sentido. Isto pesa 4 ou 5 quilos, eh? Hai que, mo hai que facer dous labores, un de machacar e outro de arrastar. Isto tiraba bastante da, da coluna. Pois isto se apareceu ali e non é trasladado de moi longe, aí hai un hábitat. Ademais, hai 4, 5, 6 mil anos, seguro que eran moi brutos. Se movían isto para morrer eran moi brutos, que non eran, eran parvos. E a hora de, de establecer o seu hábitat, tiñan que establecelo fora dos ventos dominantes, fora das zonas de, de asulajamento, das rejeiras ou dos ríos que había ao lado, se había non moi longe, Fontes de agua para beber e beber os animais, se habían un moi lonxe campos de cultivo, herba millor. Este un sitio é un locus a menos está abrijado do Norte e do Sur, hai agua próxima, e ao lado hai un sitio que chama os Cotos do Repouso, que son dous penedos enormes, que aí nesta aldea hai catro ou cinco sinónimos de sitio onde se metía hojada, as ovellas, os cabalos, cando chamanse currás, chamanse capoeira, porque se abrijaban ali. Moitas foron reventadas polos canteros, porque hai que pensar que en liña reta estamos a 12 ou 15 km de Vijo e houbo que edificar Vijo enteiro dentro o século XIX ou XX e dai saliron miles de metros cúbicos de pedra, eh, foise desfacendo de maneira artesanal, o que hai ahora son unhas canteras moi agresivas, eh, sobre, sobre o territorio que estaban se mirando por aí, ali a canteira da Moura. É un topónimo impresionante que é o alto da Pertenola, que eu non sei ainda o que é, entón desde ali avistaban o jado, pero debaixo xa hai onde caiu o lustre, saben o día que caiu, quen estaba ali, quen quedou ferido, iso é un, unha lenda continua, unha lectura de todo de, do territorio, pero que só se pode saber pola experiencia de vivilo e de andalo, senón é, é imposible. Isto son, eh, ora, o caso de densidades baixas. Estou casado en Irán, na parroquia de Camos, en aquel cadrado dali, ali confluen Xandedrito, Camos e Vincios, dúas parroquias de, de Nigrán e unha de de Hondomar e aí son verdadeiros problemas. Ali hai cotos que non lle sabemos os nomes, ali hai unha chan enorme de un kilómetro pico de largo por, por 700 metros de ancho, e se si vas a chan de brito son a chan de arrozada, se si van a vinxo son a chan de vinxo, se vas a camos son a chan de camos. E iso, se si esa, esa extensión que vou mirar despois acolle, por exemplo, a mando, tería 40 ou 50 nomes, cada cotiño, cada nacente de agua, cada rejeira, os camiños que soben, aí perdeuse dunha maneira rarísima, perdeuse a memoria. Xa subimos con xente de Xián, con xente de Xanderito, con xente de Camus, 83, 70 e tantos, saben que dín moitas veces, quen sabía era meu pai. Dí, pero teu pai morreu, diz. entón non íbamos a preguntar a ese, porque esa manía, quen sabía, así a xente recoñece moi ben quen tiña saber acumulado, o fillo montou un taller moi novo, outro foi xe para vir a, a traballar, e a memoria desa parte da serra está perdida con moitas agresións eh, perdón un momento mirá de salir a lenda castros, mamuas, petrolifos e petrolifos de termo. Mirade no cadrado, que vos estou dicindo que hai moi pouca toponimia, pero hai unha grande riqueza de arte rupestre e de arqueoloxía. Isto é arqueoloxía tamén, isto sería un sitio de hábitat, un achado solto, como, como se chama cando se, cando se cataloga. E dalle a foto seguinte, a ver que fixo aquí. Mirades aí, donde están os números todos Son sobre todo petrolefos cun comportamento peculiar Ou son coviñas ou son reticulados Cada coto vai, limpa, mira Que hai dous, tres, un reticulados É un axedrezado que só sai Do sur da Ría de Vijo, norte de Portugal No resto de Galicia apareceu ahora un en Marín eh, podes te dar as 20 voltas que queiras que polo momento non ten aparecido ou é, ou é unha pejada cronolóxica ou é algo chamalle tribal, zonal, eh, como queiras, pero só se dá nesta área. E o centro, o centro está unhas neves que a raíz dos incendios, depois falaremos disto, apareceron 44 reticulados deses que non se conocían, conocíanse moi poucos, en Bayona que temos nunha área de 300 metros ao lado da presa, entre Baíña, eh, na Laxe da Vesta, eh, no alto da costa de Quelle, hai temos 40 tantos reticulados nun quilómetro redondo, 40 tantos sitios con reticulados en nun sitio moi concreto. Bueno, ser pois era era unha moda que había, pero non tengo outra explicación, que si é arte rupestre e si arte astrata, estamos de convencidos de que non son taboleiros de xojo como se acaba de publicar hai catro días, non xojaban a nada aí que tiñan moito que traballar. Bueno, mirad esos topónimos ao lado. E despois, a parte do patrimonio eh, arqueológico que hai e do pouco patrimonio toponímico que hai aquí, o que hai é unha... A tomada do tenreiro, esa é nova para mí. O que hai é unha riqueza de lendas potente aquí. Por exemplo, aí, mirades o número 10, Solteiro Martinho, Martiño, no alto, cunhas vistas impresionantes, hai coviñas, é dese buraquinho que se graban na pedra, hai uns círculos moi desgastados e hai un reticulado. Pois aí, Eh, Enterei-me o ano pasado que unha fillada que ten agora 26 anos de pequena era malísima, choraba, tiráballe polos pelos sanai nai, había que poñer o cazo do leite, corrabo pa aquí, corrabo pa lá, era un desastre, entón, a aboa, que tiña un nome, xa morreu, Divina Flora, chamábase a aboa, Dice, le vaya a nena a Utero San Martín. a nena, levaron a nena a Utero San Martín. Levaron a as, cervas as de San Juan. Levaron a las payasallas. hicieron una fogeira. O Pai pasó una por la fogeira en forma de cruz para sacarle, chame como queiras, eh, me hija, que queiras. Para pasarla por el informe de cruces, es decir, eh, eh, es rezar ya que lo que eh, aire maligno vaite de aquí, por la gracia de Dios y de la Virgen María. O 26 es peor que tiña un ano Porque si es igual de nervioso, igual los no examen, igual. Aquí no fue, normalmente eficaz, eh. No se ha descrito, normalmente eficaz. Pero esta raparija, yo tuve un ir con mi con roupa de la agua de siete fontes de aldea. había seis fontes na aldea, a sétima collemos na villa a un, a unha bruxa a vijo, rompeu a botella, encheu aquí los santos, mollou os santos todos, pola mesma nena ropa, para, pero non hai, hubo 20.000 intentos, e neste caso, foron fallidos, aquí o Lisón Tolosana fallou completamente. Bueno, dalle, está aberto isto xa. Eh? E falando de patrimonio, temos unha concentración altísima. Entendeste o so do muiño ese, como se move? Mírase, chámanse muiños naviculares, teñen forma de barco, móese de adiante atrás. Non se sabe aquí, iso está moi ben estudado no próximo Oriente, cando hai 10.000 anos se inventou o neolítico na zona do Líbano, de, de Israel, de Irán, de Irán, nos montes sagros no, monte sagro, no crecente fértil, había que, para facer panificables o trijo, había, o centro, había que moelos, en vez de ser de forma circular, era así. E ali, como en, en ambientes moi secos, consérvanse moi ben os osos, porque non teñen un pH tan, tan acedo como temos aquí no noso país, consérvanse restos humanos e sábese que moían as mulleres porque hai unha deformación, se empezaban a moer con 10-12 anos, por a esperanza de vida que hubiera, 35, 40, 45, teñen deformación de cubito radio, deformación aquí nos los dos lijamentos, porque era durante 10, 15, 20, 30 anos, ese trabajo diario de muer, después que yo de la pedra, es sopesadela. Si pe... Lo que tenemos ahí, ten topónimo propio, está en una construcción geológica natural que se llama Peneites, es un derivado de Pena, de Penedo, Peneites, e o lado está a Lapa de Peneira, a Lapa ali é unha pedra en Viseira, con moita parte de Galicia, Lapa, eh, la Peira, Lapido, pido eh, e dentro hai ese un muño navicular. Que pasa na nosa zona? Que pasa no Morrazo, ato norte de Portugal? E despois chega a zona de Verdoeixo en, de Boibao, en Portugal? e temos un par de casos, un moi claro eh, nas neves que descubriron, bueno, dos prospectores que falaremos despois se da tempo, eh, hai pouco tempo, son muiños naviculares, pero de soporte fixo. En vez de estar en pedras sesentas que podías mover dentro, do, dentro da aldea na que vivías, estas están en soporte. Esa pedra, home, poderá lavar para casa con un jindastre, pero daquela non, e aí caben tres ou cuatro persoas, O cinco. Temos outro caso que se chama o Coto da Moura, é, un, é unha cachola granítica erosionada, oca polo medio, con tres muiños dentro. Este caso aquí hai 21 muiños naviculares á beira do mar nun sitio, as penisas pequenas ou a porta en Monteferro, e ao lado hai arte rupestre, hai podomorfos descalzos do número 37-38, teñen os díxitos marcados, Ele me, a miña cuñada ten o 37, puxo e coincide exactamente aí. Eh, para que eran? Porque se fora algo eh, usual, mecánico, industrial, para moer moían, pero aí ten que haber algo máis. Isto está en Monteferro, se coñecedes, en Monteferro, pola parte do norte, está o faro, aí non hai ninguén por ali abaixo, non? O faro da punta da meda, onde se morreu xusto o castelo da Praia dos Afojados, pois ali, eh, e aí hai 11 muiños nun sitio inaccesible. Eran brutos, pero non eran parvos, digo vos o de antes. Entón, para moer o de cada día, inda que fora para moer metais, non buscaban sitios tan raros. Seguramente aquí celebrábase algún rito de paso que se nos escapa. Hai a teoría porque se, cando iso está dentro de abrigeiros, como que vos acabo de poñer, da lapa de peneites, se non lixiviaron os axentes meteorolóxicos, pode haber microrestos fitolitos que se chaman microresto das plantas que se mueron e cando fixo estudo o que oxe catedrático Ramón Fábregas apareceron restos de beleño de meimendro na no coto da Moura en Chaín Ah, pero para moer, eu non sei cal era a parte psicotrópica das plantas estas, se si eran as boliñas, se si eran as flores, se si eran o talo ou se si eran as raíces, pero aquí hai profundidade de 78 ou centímetros. Se si era para moer plantas psicotrópicas, para acadar estados alterados da conciencia, alucinar, eu non sei que rito de tránsito facer, aquí 21 moinhos de 78 ou centímetros de profundidade, ou isto era o cártel de Medellín que teñen ali o embarcadeiro, ou non ten moita explicación. Se si tens algo, moi nada máis que nos pasó en Pino del Oro en Zamora? Que nos debemos ter ahora con Portugal 200 sitios con muiños, poñerle 300 y pico de muiños. En Pino del Oro, Zamora, zona aurífera romana, hay uns 2.500 muiños naviculares de soporte fixo en dos kilómetros. Era para moer a uh, o cuarzo, para chejar a, uh, uh, que fuera una poeira e de sacar lo que llaman el residuum restiños, que é o ouro. Pero está demostrado, está, cavado, está excavado, povoado, anduvo por ali Sánchez Palencia, un rapaz de aquí, Braixos que fizete ese doutoramento sobre minería eurífera e outras cousas na, na cunca do Miña. Está demostrado aquí. Temos o difícil, o que se quer, temos dous muiños naviculares no coto no coto do corno, en redondela, cun servo precioso gravado ao lado. Cando hai harta, hai algo máis. É a primeira vez que comi na casa da miña sogra Derame un cafeciño nunha taza de sarjadelos porque é o sitio ritual é cando te están conquistando para que catro fillas a segunda vez derome nun vaso de nocilla fanado porque xa non era importante aquel día xa estaba conquistado a, a vender outra e isto pasa igual entón supoñemos que hai algún rito que haberá que escavar Xilberto descubriu hai cinco anos un día de neua cunhos mastins por ali a 607 metros de altura detrás da pedra da jata, no corno ladredo. Usted conoce o corno ladredo? Bueno, a la onde Cristo perdoa as zapatillas, na noforal da, da joroba, ali, tres, 4, cinco, seis muiños naviculares e algún solto solado ali non irán a comer, nin a vivir nada, un sitio desapacible, cando hai neve, ali neva, o pouco que neva na Serra da Roba, aí hai outra cousa distinta, e míralo cando estás ali, hai unhas vistas moi amplas, están case sempre ao lado dunha, dunha pedra que abrija, hai algo máis que nos escapa, hai case sempre arte na mesma pedra ao redor, e algo distinto. Bueno, pasa. Ben, eh, que hora é? Eh? casa. permiso ou non? Sí, a quen está preguntando? A xefa. Bueno, ti córtame xa está. E acelero o último minuto. Mirade, as burras do monte. Isto daría vos xilverte unha charla, a foto del, larga e tendida sobre isto, e vou falar dez minutos, un cuarto de hora. Eh... As burras do monte, como se coñecen, o que todo mundo chama cabalos, porque non son cabalos. Hai unha teoría dun zoólogo de Felipe Bárcenas que quer ou chegar a chamar de subespecie, xa non especie, el nomi, eh, denominou na ecus ferus atlánticos, son distintas na fisonomía, son distintas no que comen, son distintas no comportamento matriarcal que teñen, e patriarcal noutras, noutras épocas do ano, non son cabalos o uso. Outro día, eh, dentro dentro do que estamos facendo neste proxecto, agora explico unha parte, e a parte de tentar tirar calé filiación xenética deste patrimonio importantísimo que hai no país e que xa o dixo eh, o veterinario Iglesia no ano 71, 72, na no súa terceira doutoramento, que as máis xenuínas de toda Galicia estaban na Serra da Roba. Serra da Groba é un illote que polo norte ten a Bahía de Bayona, ten, ten despois o, o Atlántico, o Río Miño o polo sur, e ten o corredor que vai de, da zona de Tomiño o Val de Tebra. Entón hai unha illa a 400, 560 metros de altura eh, coa seca, coa falta de pasto, coa falta de agua deste bran e co inverno duro que veo despois de golpe, morreu 30% delas. Iso non é noticia en ningún lado. Porque sae na prensa, non sae na radio, non sae en un medio de comunicación por fame, xa non dixo por frío, por desnutrición. E outro día, cando fomos a tirar seis mostras dun dos millores xenetistas do mundo que temos en Vigo, eh, Javier Posada, eh, eh, perdón, David, David Posada, eh, veu unha veterinaria con nos tirar as mostras, máis o presidente da Asociación de Propietarios de Cabalos, son animais salvaxes con propietario, chegou o coche co sangue que era máis agua que sangue. A desnutrición que teñen é tremenda. Iso foi aí me e pico, ora veo o pasto un pouco verde, irán tal. Entón, que morreran esas 300, mal malo malísimo, pero iso é a selección natural. Van quedar as máis fortes, as máis novas. E o problema que teñen é que como teñen cría, non dan, non poden coa cría e con elas. Ou morre un, ou morre outra, ou morren as dúas. Pero isto non é noticia nos medios de comunicación. Se si morrera un can en Almería, o mellor sí. Eh, é así, mirade que imaxe eh, eh, fotografamos as seis, as seis burras das que tiramos a mostra, unha de, todas tiñan un 12, un 13 de alzada na cruz, e a última tiña un 07. Técnicamente se lle chaman ponis, non ten nada que ver cos cabalos, procesan toxo, ti un cabalo destes de Andalucía, dos hermanos estes que rejoneadores, duran no monte, xa se fixo a prova de levar un cabalo ou unha, un animal do outro lado e aguantar un inverno. Non aguantan aí. Non aguantan, non son capaces. Hai un proceso de adaptación que a ver se somos capaces agora con esta análise genética de saber se dende a última glaciación, dende o Burmiense, hai 14, 15 mil anos, non somos capaces de atopar no mosteiro de olla que era rexía, que rexía quien mandaba en toda a Serra da Rova, ningún dato, parece que ahora un profesor Pejerto Saavedra topou aí a currar as burras ou as bestas do monte, vai publicalo, vai publicalo agora, pero hai como un valeiro documental, entón, a ver se a, a xenética nos dilevan levan aquí eh, entre 10 e 15 mil anos, a filiación é co norte de Europa, e co sur, co que sea, tentaremoslo modestamente, isto é unha parte do, do, do proxecto ECUS, a outra parte é a luita administrativa, hai un decreto equino que as trata como jado mostrenco, como jado para jañar diñeiro, e hoxe ou hai 60 ou 70 propietarios por romanticismo e por tradición de mantelos no monte, de manter a burra no monte, senón antes era casi, casi, cada casa patrimonial de cada aldea da Serra da Groba era un propietario, amando chegou a ter das 60 burras no monte, pero os rodas de fontes tiñan 100 e 100 de burras, indas teñen hoxe, Eh, isto é traballo, tras aquela ainda se vendía algún aparatiro para tirar das grade, para montar, hai unha selección artificial de tirarlle os machos, pensar que nas mil animais que había no monte, habería 30, 30 tantas machos como moito, sacanse, cómense na casa ou venderán, ou entran na cadeia alimenta alimentaria, é eh, outra cosa, o que quedan son femias nada máis. Eh, isto podíamos contar, despois, e como vamos a ter case unha hora e Amando vai subir aquí, o que queira preguntarlle é a experiencia acumulada de 80 anos, o que é o comportamento a etoloxía animal eu acordame ir con Suso 30 un día polo monte había un esqueleto dunha burra morta miroulle para, para o fusil e esta morreu porque chexa un momento que llenasen tantos molares que non dan cortado toxe morren de fame eles análise do território, o análise fan de biólogos no monte, isso é impressionante, pero saber acumulado, transmitido, quizás durante durante centos de anos. Isto deixa muita pegada na toponímia. Há os outeiros do Curro, há o Curro velho em quase toda a serra, há o Curro atual. e hai trampas, pero xa son trampas que descubrimos, as dúas trampas que hai para cazar lobos na Serra da Groba, unha chamanse as parediñas, a rejera do foxo entre Mouhase e Baíña, e outra chamanse o foxo Pedriño, que queda lá nos castelos, que é unha trampa que os muros son os maiores de Jalicia con 1500 metros de muro. E xa descubriuse recollendo toponimia que non sabíamos que estaba aí, foxo Pedriño, ese Pedriño non é un diminutivo, é un axetivo de petrínio, de, de un foxo feito de pedra, que ali, ahora, pasou de etnografía casi arqueología, porque nos anos 50 o icona pasou de unha pista por onde estaba o foxo e non quedou foxo nin nada. E, e prospetando a zona de Amoedo hai uns anos, hai unha concentración de 80 petrolifos ali de arte astrata, menos un par deles con animais, ao chear a aldea preguntámolle ao nos informantes, xuxo, un rapa novo, hai algún sitio que se chama o foxo do lobo? Na entrada da aldea un foxo pequeno de, de 150 por 100 metros, xa había o topónimo, pero está o foxo ali que se conserva perfectamente, é un patrimonio material incalculable que xucolle unha sociedade normalizada, non sei se é Suecia, Cataluña, Francia ou quen, Eh, o primeiro que ten, en el chino no digo depois, xa digo agora, é eh, o primeiro un valor identitario, estar orgullosos da riqueza patrimonial que temos, as maiores densidades de toponimia do mundo están aquí en Galicia, polo que vos expliquei antes, de ter a millor arte rupestre que hai no mundo do calcolítico bronze de Catrumilano, estémola aquí, estémola aquí, escenas de casa como hai no naval de Martiño, aí en, en Ponte Caldelas, non hai en ningún sitio escenas de caza que ata que falarei despois como a que vamos de descubrir na laxe da coutada nas neves iso son escasas en toda a Europa porque arte abstrata, combinación circulares al, e reticulados e, coviñas algún laberinto, espirais hai nas en toda a fachada atlántica europea ora o xenuino que é a representación da casa do servo da casa do non temolonos aquí Pensade que en Ponte Caldelas hai un servo que ten dos metros 30, na fiada dos lejóns, que ahora ten un mal cartel ali, ten 2 metros 30 de envergadura, está casi a tamaño real, con dúas lanzas clavando a boca aberta, sufrindo, e o cazador detrás. Esa iconografía é idéntica en Laxe, na aldea de Nande, na Pedra Sestosa, que en Viseu, en Portugal, eses dous ou 300 kilómetros que hai de largo, hai unha iconografía que corría común, seguramente hai 4 mil anos, hai que saber lela, hai que, hai que analizala, e que isto é o proxecto ECUS que falemos da luita administrativa, da parte xenética, da parte enográfica de estudo e conservación dos curros, e a, a última parte é ver que temos e que se afirmou desde o IEM que non somos a universidade hai seis meses que desde o sur da Ría de Vigo ao norte do Río Lima o animal preponderante non é o cervo. Hai 12 sitios con cervos polo momento, van a aparecer máis, pero hai 12. Polo norte hai 400 pedras con cervos, cervo, cervo, cervo. Se hai algún caballo ou algún burra do monte gravada na pedra, está en función da casa de, da casa de ese cervo, e no sur o que se casa son cabalos. E temos 120 pedras localizadas cabalos, cabalos, cabalos é un 10%, unhas 12 pedras polo momento, onde hai servo. Que pasa? Eh, isto é unha marca cronolóxica, é unha marca que o animal cultual, o animal preponderante, o animal, hai que supoñer que adoraban, no norte eh, o, o servo, e no sur son as burras. Entón, o que queremos concatenar é que eses cabalos estaban aquí vivos hai 4.000 anos porque se representan. casados mortos con lanzas, casados vivos caindo en trampa porque tiñan uso para carne, para tirar, casabanos vivos para criar, eh ou montados por un xinete que está nesta postura cunha lanza con algo, un arma revoladiza na man para querer casar o outro cabalo eh, que hai ali. Esta é unha iconografía común sin fronteiras administrativas que empeza eh en Ventosela, na Pedreira, aí en Redondela e remata polo momento nunha microzona non vou falar máis disto porque habría moitísimo que falar dá para moitas horas unha microzona en Cardielos, na Breia en, en Viana do, no Conselho, na Cámara Municipal de Viana do Castelo e xa temos localizada que conoce a xente da Universidade de Braja eh, as, eh, Outeiro o Penedo das Espejada de San Gonzalo cerca de Guimarães, en Barcelas ten vinte tantos cabalos se sente tantos pés gravados é un monumento impresionante o sea que se vai, pero que pasa que hai un valeiro de investigación e de prospección e van a aparecer estamos falando que das 120 pedras o 90% tanto aquí como alá foron descobertos por jalejos por prospectores pois un xalzar, xa do final da tempo xa non estou no facendo agora a figura da persoa que informa na aldea de maneira gratuita que dá o seu tempo, a sua vida, a sua experiencia, saber, é xente, estes son Pepe o Buraco, 76 anos, e Cándido Verde, prexubilado, con 60 e tanto, xa non traballou nunca, pero traballa menos. Entón, home, vendía a lotería, tampouco ten esta man mal de andar a tirar da máquina. É, prexubilou, se fixou ben, é, o vicio dele non é a pescar robalizas, non é ir a xojar as cartas todos os días do ano, é ir a buscar petrolifos. Cando ardeu nas neves o 15 de outubro, nas neves había 40 petroleros, hai 140. Eles, un por un, dalle, dalle. Ora miraremos un exemplo, un exemplo das neves. Hai falta de prospección, porque o mellor hai falta de programación de que queremos construir a historia no noso país e construirse prospectando, escavando e escribindo. Eh, ledes, podedes ler a nova lei de patrimonio que le vai a noe pico, pero cando se pon un, un feixe de folios que unha lei, como ao lado non poñas un feixe de diñeiro, a lei non se cumpre, eh? está escrita na nova lei de patrimonio, consideran patrimonio, patrimonio inmaterial, consideran patrimonio a toponimia, a toponimia hai que recollela. E a xente, decía Amando, apúrate, como, como me dixo usted, que eu teño que marchar. Claro, temos que marchar todos, pero apúrate que teño que marchar, está chovendo, non, non vamos, non marchamos ahora ainda. Eh, E iso é es urgentísimo recoller se si temos aprecio polo noso patrimonio. O que nos interesa é plantar máis eucaliptos, ter máis papeleiras e poñer máis parques eólicos. Coñecedes a lei de fomento das actividades empresariais? Se es é a lei máis agresiva que ten Galicia e o territorio jalejo de toda a democracia. Foi metida polo partido do goberno no mes de xullo por procedimento de urxencia. O preámbulo di que é un enorme consenso da cidadanía. Chámase lei de depredación, está resumida, está enteira. É unha agresión total contra o patrimonio. De maneira que un madeireiro pode facer unha declaración xurada de que non vai agredir o patrimonio e cortar o de tenga, ver, que lle dea a gana. Cando ten que haber, que, que sabes que a excusa deles, é que había madeireiros que un permiso de corta, se había unha afectación dun patrimonio arqueolóxico, de patrimonio arqueolóxico, tardaban seis meses, catorce meses en dar o permiso. Pero iso non é problema do madeireiro, o problema é que non hai funcionarios que no mes de, no mes de decembro pa toda a provincia de Pontevedra hai dous arqueólogos Estaban os dous de baixa, ese o problema, pero un problema administrativo. Na Cámara Municipal de Viana hai cinco. En cada Concello de Portugal hai seu ou arqueóloga. E aquí, Pontevedra ten unha media xornada como, como, como Concello, Vijo ten unha arqueóloga, pero despois non hai nin arqueólogos mancomunados. Entón, non veña dicindo que unha deficiencia túa faz unha lei aniquiladora. Merece a pena lela porque trata o 69% da lei e derrojando leis anteriores, a de montes, a de cultura, a de parques eólicos, a de minería, para xilizar os trámites. Xe un enjaño total para problemas de agua que un vendo común rejar, lavar e mover os muiños, antes eran 30, agora son 20, e para que aquel problema medioambiental pasa de dos meses a un mes por la premura que hai. Despois, ao final, se dá tempo, falaremos dunha agresión que nos quixeron facer, pero non se atreveron, ala na Embaredo, porque ainda quedan mulleres e homens, sobre todo mulleres. Dalle, mirades, bueno, ese é o procedimento de... o procedimento que despois subirá aquí na tanda de preguntas. Eh, Amando... ¿Quién ten o ferro? Miguel. Este rapacinho neto de Amando... Hoxe se cumple 14 anos, o que pasa que 14 xa era o que pasa, eh, eh, ou marcaban cun signo raro, cunha cruz, ese pé, quen era? Secundino Pérez, eles marcaban co 14, pero isto que parecen uns números, outro día anda estando con el e co xenro que de Mouhás, e non sei porque estaba falando de algo de Mouhás, e, e, Amando non sabía quen era, e o xenro que de Mouhás explicou e dixe, eh, meu sogro, o que marca con número un. o que marca con número un é fulano de tal, que son tantos irmáns, que teñen tantas burras do monte, estas entran llena bala, é unha biografía de toda a familia. O, non sei, o José de Xigente é o nexo de unión cultural e social de toda a Serra da Jaroba, son os animais, son as burras, porque, claro, a densidade máis alta, mando vai saberla en Varedo, pero saben topónimos a 15 e 20 kilómetros, porque que era un topónimo, un localizador e un descritor. Onde entraron as burras? Que un problema que hai, que cando hai moita fame no monte que baixen as veijas. Ai, entraron, en bar... Entra... están na rejeira da jata saída. Ai, están, chamas así a rejeira da jata, chamabas, eu de saída non sei que eu puxo, pero chamas a rejeira da jata saída, que é unha toponimia que temos que recoller este mes antes de acabar o día 30 e eh, temos 500 topónimos recollidos, en, duos, en dous medios días unha persoa, Angelito Obolo, De unos 485 topónimos, deles 40 eran rexeiras porque os ríos, aproveito para decirlo, non é chamade a todos igual, vos figurarvos na caseta do Montouto nace unha rejeira a mando, os de Belesal chaman xa de lavacidos, Esa rejeira, Se si se chamara Rejeira de Lavacidos desde onde nace ata sete kilómetros onde desemboca na foz do río miñor onde te las ovellas, na rejeira de Lavacidos kilómetro un, kilómetro dos, kilómetro dos e medio, non valería de nada onde nace a rejeira de Lavacidos pero pouco xuntas a rejeira do Alto da Lebre e a rejeira da Mata e pasa a chamarse a rejeira de Cubelo e máis abaixo xa é o río dos Bois e máis abaixo xa entra en territorio entre Belesar e eh, esa avariz chamase a rejeira de Valdejillade, a rejeira de, de Bousós, da Ribeiriña, e non donde desemboca chamase a rejeira da Quirincova. Por qué? Se si no, non non valería de nada. Eh, están a Iso pasa con todos os ríos do país, e supoño que do mundo, porque hai unha función de xeolocalizador. Se si no, non non valería de nada que unha rejeira se chamase igual como non se chama a terra eh, igual en todas partes. Iso é a hidronimia. Bueno, Eh, dalle, bueno isto dá para varias horas isto é Portugal para celebrar o día da hispanidade 12 de outubro de, 19, de 2016 fomos a limpar esta pedra pedimos permisos pertinentes da Cámara Municipal de Porto, de todo é unha pedra que ten como diría 30 metros de cumprimento por 10, 300 metros cuadrados, cando chegamos ali descoberto por un jalejo, por cándido verde había un servo apareceron 61 figuras. Son os únicos servos, agora aparece outro nos teixugos que hai en Portugal, os únicos servos claros nesta zona que vos dixen entre o río Lima e o sur da, da ría de Vijo. 61 figuras reticulados que son trampas, cabalos montados cazando, cabalos soltos, servos cazados. Ora ven o problema do mantemento, que evidentemente xa non é cousa nosa. Chama a pedra das correjas, hai xente viva que, que viña por ali, estuvimos outro día con eles ali, que se botaban, eran os, os que había nas aldeas, escorrejadoras, antes cando había eleccións, un par de meses antes, da deputación, estivera quen estivera, hacía falta que estivera Luzán, estivera quen estivera, uns bambals pos nenos de Baiña, uns columpios ou de tal, tiñan en pedra, que había que poñer unha lata, unhas xestas debaixo do cu, para non echar cos pantalóns rotos a casa, coas hallas rotas a casa, pero era o divertimento que había, que había no, no monte aquí está o debuxo, pero non vamos a aumentálo ni nada, porque habería moito que falar. Hai uns servos extraordinarios aí. Dalle, e si aí van a mirar. É unha prova moi perto disto. Aí hai unha acumulación dunha fregresía que se chama Verdoeixo, no río Miño, Cámara Municipal de Valença, onde hai unhas once escenas de caza de cabalos. Está de la mirando aí, mírase clara. Mira de los dous xinetes armados, activos, dinámicos, cazando as dúas burras que hai aí. Entón, temos a filiación xenética que anda aconsejamos, temos saín as burras no monte e temos, suponhemos que hai 4.000 anos, cabalos representados. E todo isto ven algo moi importante que hai unha discusión arqueológica e bibliográfica moi extensa cada día máis atrás que é a domesticación do, das burras, dos cabalos para montar para tirar dun carro, para para casar, usalo como elemento de casa, para tirar carne del, eh, para tirar dunha grade que xa había unha agricultura cada día máis avanzada. Esa domesticación trouxémola das estepas ucraínas da zona rusa, o nós tiñamos a materia prima que eran as burras no monte, non éramos parvos e domesticamos. Gravados aí están. Viñeron de fora a enseñárnoslo inventamos isto. Pasa con o laberinto igual. Aquí hai no, e hai non creta. Inventaron os cretenses ou nos. Os de mojor. Eh, isto tamén, deixalle que descubran algo esta tropa de marín. Eh, esta pedra, ademais, ti se si vas ao monte a buscar cojumelos, traes cojumelos. Se si vas a buscar un resfriado, traes un resfriado cos pés fríos, e se vas a buscar cabalos, atopas cabalos. Cando leva a mente cadriculada, vou buscar reticulados, atopo reticulados. Cando buscar moño nebicular, buscas porque levas o, o, o cerebro así. Esto foi descoberto tamén por Cándido Verde Andrés e por Pepe Buraco. Da súa casa aquí hai 30 kilómetros, nunha tomada particular, onde xa non se mira nada. Eh, vou, vou usar... é a vara de encabre mirabades antes, antes aí. Mirades a burra do monte aquí, non é ser. Que pasa? Que algunhas orellinhas son tan pequenas que hai que gravarlle un pouco máis para significálas. Cando é cervo, ten unhas cornamentas extraordinarias exageradas. Rabo, inda que non o miredes, está sexuado, e mirades que ten as patas traseiras dentro deste circuleño, ai, bateste aí, dalle, está caindo nunha trampa. E detrás, este máis este non son as crías, non tuvo dous polos ese ano, son dous cans que están xotando o cabalo para cazalo en vivo dentro deste foxo. Ora, figurarvos que vos tedes que representar a casa dun cabalo en granito nun momento que non había ferro, tedes que grabar con outra pedra. É moi complicado. Entón, entón bastante fixero E aquí, aquí hai que ter un pouco de fé, é unha escena de cópula, patas traseiras, patas dianteiras, ten un falo prominente, esta é a femia, non dixe a chejar onde ten que chejar, pero está intentando. É, é unha escena de cópula, é unha escena de cabalo, de, de casa, de équidos, na, nas pedras da tomada da rejeira dos barreiros, non é culpa miña, o propietario dixo que se chama así, Barreiros están ali, Rejeira está ali, a Tomada está ali, e as pedras están onde están Petrolifo. Xa non dijo nada do que hai ao lado, que é impresionante. Este é o primeiro, a primeira espiral descoberta no Val Miñor, e ao lado, ai, que hora é? Está ponendo mala cara. Seis, Seis e cuarto. E ao lado hai un reticulado. Aquí pasa algo. E xa nos teñen aparecido tanto en Portugal, na Xandocano, en máis sitios, espirais ou reticulados na fogetera que estou pouco tal, ao lado de escena de Casa de cabalos. Esa espiral, ese reticulado, teñe unha carga iconográfica que tres ou cuatro mil anos máis tarde escapa. Senos, que pasa? Depois de mirar unha, dúas, cento vinte sitios, que vai a Sabiana do Castelo, freguesía de Cardielos, Aldea da Breia, e ali no Medio Monte, un cabalo, enriba un reticulado, que vai a Salañelas, eh, Espiral, e cabalo, o que vai a saber do eixo, cabalos ou burras ou jarranos, como chamam os portugueses, eh, mirada de gradación que hai coas nosas burras ou pouco, que están apreciadas como patrimonio, que se venden nos curros 50, 60, 100 euros, e cando teñen 7, 8 anos, des, son novas, compran os portugueses para soltar alá, e alí son patrimonio nacional. Agora, tomalo como que irades, iso é o que pasa eh, no noso país. Eh, bueno, claro, o mellor petrolifo de, de cabalos do mundo onde está, en Bayona. Descuberto no ano 88, hai 100 cabalos na mesma pedra. É unha parede de 14 metros por 5 de alto. Presidente de Montes e do Bloque, alcalde do PP. Fan unha, un matrimonio perfecto. Non hai quem vai a mirar a pedra. Ti cando saís da autopista en Bayona, fotos de yates. Porto Náutico de Bayona, porque hai poucos portos náutico, hai que promocionálo. Por que non poñen este dibujo que impresionaría. O que hai aquí está representado unha casa e un curro. Mirad esa especie de escaleira que hai aí. Dállhete. Está de la mirando. Isto é un 3D que fixemos hai moitos anos con xente de Asturias que estaba facendo eh rexistro de covas alí, e é un balado, pero un balado como fan que como en perspectiva, teñen que deitalo no medio de unha figura impresionante que será algo seguramente cultural ou algo totémico. E despois hai cabalos ou jarranos montados por todas partes, e hai caño e todo. É unha escena de casa impresionante, descoberta por un compolo irmán, do xenetista por Alfonso Posada no ano 88 nos descubrimos 32 petrolifos no 88. No 84 aí veu máis tarde e isto está nunha parede vertical que nos anos 80 ninguén buscaba petrolifos en paredes verticais. agora buscámosla sempre, porque son escenas de caza ou, ou son armas. E isto é parte do proxecto ECUS que intentaremos agora publicar esas 120 pedras con cabalos. E o que vos decía antes non era broma. Se vas buscando cabalos a topas cabalos, se vas buscando reticulados para reticulados. Isto nos elaboramos, describimos eh, no proxecto Ecos un, o que chamamos un novo paradigma parte rupestre jaleja, que o sur da ría de Vijo, norte do río Lima, ao animal multirepresentado do témico é un cabalo ou é un équido. Decimos équido, por si non é cabalo, son burras do monte. Estamos o día 7 de dezembro prospectando polas neves e aparece o millor petrolifo de Jalicia descoberto nos últimos 20 anos con 25 équidos representados, cun cabalo casado no medio, no medio arriba. Arriba, esa, eh, mirades aí unha aí a la lanza ao Ese de aí, unha lanza aí, miradelo o home arriba, O home que tenga as pernas abertas. Miradelo aí. Non sei sé si se mira desde lonxe, si queres apagar a, apajar, a ver, falta polas cámaras. Un home sexuado, aberto este home, están todas as pinturas esquemáticas de todo o noroeste da península e toda a meseta e mirade a feitura do cabalo de abaixo de todo. Iso é impresionante, son tres, catro trazos e queda clavado. Depois habería que falar moito máis, pero vou a saltar a talasunimia. aí na parte de arriba, hai os tres, as tres tipos, tipologías de representar un équido. Arriba de todo esquemático, unha liña cérvico-dorsal que vai da cola, lombo, orellas e, e catro pas patas. O seguinte estaba leirado e un baixo releve, mirádelo, está vaciado todo o interior do cabalo. E o que está debaixo está marcada a parte exterior. Con esa, esa rabo, esa cola impresionante que é marca daqui da casa das neves. O único sitio con animais, ora aparece ao lado un que ten 90 centímetros de, na pedra do lado, que se coñecen todas as neves en casi na zona de árboles neves crescente. É unha pedra casi vertical, orientada ao o solpor, que é unha casa de équidos impresionante. Bueno, pasa. Ben, eh vou apurarme agora para poder che son e 20, non? Dentro deste patrimonio, isto contén -no moitas veces, entón vou contalo máis máis Titulei no mar das serras, a sonimia porque o mar que vai que baña a Serra da Groba, é o mar da Serra dos Aliñeros Intermar, que está a 10 km, pero os mariñeros de Bayona para pescar marcaban por pola Serra dos do aliñeiros Vou resumir un pouco para, para poder que faxades preguntas, eh, que suba aquí que suba aquí a mando, se queres preguntar cousas do curro, procedimento que hai, porque isto sería moi extensísimo de explicar. O que mirades o fondo é a Serra dos Aliñeiro, e iso entra dentro da talasonimia. A talasonimia é son non só as pedras molladas pola, pola, na franxa intermareal pola subida baixada das marés, iso é o que se conoce as pedras, os talasónimos, pero o fondo do mar está nomeado, a superficie do mar está está zonificada, un mariñeiro de Bayona, se si vai pescar a zona de Mouhas, vai á costa, se si vai a Sillasís, vai a Illa, se vai a zona de Varedo, vai á banda do sur, Se si vai a entrada da ría de Bayona, vai o vocal. Se vai dentro da ría, ningún um mariño de Baiona chama a ría, van o pejo. que a palabra de pélagos de sitio fondo no mar ou no río, que dá pejo negro, que dá piago, ou que dá esas, esas palabras. Entón, todo o mar está nomeado. Zona, zonificado, o fondo do mar, as instalacións portuarias e as, os montes do arredor son talasónimos porque marcan por eles, marcan, tiran unha liña imaginaria, triangulan. Entón, se mirades unha, dúas, tres, catro, cinco, seis, oito, a número oito, a que está no medio e medio, chamase a marca gorda, E xo é o fabal. Porque que pasa? Nos estamos recollendo toda esa serra. Entón sabemos que a marca de respingo que se chama o alto do estripeiro, onde está a rejeira do Moucho, onde está a pedra das Mazans, onde está a capoeira de Menehilda que xuntaba ali a leña para ir vender a, para ir vender a tui, onde está a mamua da Rosada. Sabemos que a Alta, a xente de Peitieros, chamalle as Jallas, o mismo monte, porque cando varias xentes Eh, comunidades explotan o mesmo sitio, chamanlle de maneiras distintas, o Alto da Corrude, o Alto das Cortizas, e eh, máis nomes que confluen con eh, varias comunidades, a Alta, os de Petieros chamanlle as Hayas, os de, os, de, os de Malvas chamanlle a Parajuda, o mesmo monte, e os de Moradans chamanlle a Furna, o mesmo alto, e os mariñeros de Bayona, cuarto topónimo para a mesma realidade xeográfica, chamanlle a Alta. Aí tínhamos un problema gravísimo. Xa faramos o monte Comaduro de Piñeiro, 91 anos, nada. Falamos con Alfonso, foi alá, foi o que contaba, Alfonso contaba cabras e ovellas, perdeu a memoria toponímica en Montevideo, nada. Salvou a vida un home de 84 anos, Castor Alonso Cambra, que se criou descalzo nese de monte, é un monte que pode ter do alto de Sant Antón, na extrema con Malvas, a extrema con Morradans, dous kilómetros e pico en de tres, 225 toponim falta aí un que dixo non acordo, un outeiro que 225 toponímias. sin baixar as leiras, eh? No monte, cada outeiro, cada ulleiro, cada chan, cada presa, cada impresionante. Os fillos de 225 poden saber cinco e os netos detrás da Renol. É a nova toponimia. dalle Home, a xente que foi estudar a Santiago, a que interesaban as igrexas, miraba a igrexas, miraba a arte, que interesaba discotecas e pafs, había xeografía de pafs de, de, cafetería de todo Santiago, depende do interés que vaya. E quen poden ser os nosos informantes para tal asonimia? Perseveiras, perseveiros, arjaseiras, arjaseiros, porque teñen que xeo localizar de maneira precisa esta, esta triangulación, é eh, unha liña que o tiro da marca Jorda pasa polo medio da Virxe da Rocha en Baiona e vai a Silleiro, pero esa liña vai chegar a Montevideo ou vai chegar a Boston. Hai que cortarla con outra liña que ven do sur, que ven do segundo mojote de Santa Treja, ven o Faro Bello, pero non ven a calquera parte do Faro Bello, ven a segunda venta do Faro Bello pola parte do norte, e donde se corta no mar, chama-se a laxe da marca Jorda. Iso dixo non os elegantes, nunca derniño, de 52 páxinas, escrito integramente en jalejo, dunha persoa educada na, na República, e, e non sabía nadar, nin bucear, nin nada, pero sabía que había un alaxe con 15 brazas de profundidade e que daba boas marajotas. E como sabía? Eh, Tecnología bañonesa. Chumbo, pois se chama chumbeiro, sebo na parte conca da abaixo, pois se chama sebeiro, o escandallo. Isto larxase, como digo, por pola borda da jamela en Bayona e vacía. Todos os nomes de embarcacións, buceta, dorna, jamela, vacía, son sinónimos paseis, en Portugal son sinónimos de cunca, ou hidrográfica, ou orográfica, o para comer os animais ou para beber, e o chejar o fondo fa isto. Aí paran de larjar cabo, entón despois usan outro verbo que subir esta corda, nunca chaman eles corda de cabo, chamase alar, E cando alan van medindo brazas e saben dúas cousas, que profundidade hai para armar os tramaios, os aparellos para pescar aí, en ese cebo ven pejado arjazo, ven pejado area, ven pejado cuncha, ven a impronta do arneirón das pedras, ou a veces ven ferro. Si ven ferro, que pasa? Que hai un barco fundido, e non hai un barco fundido, hai peixe. Entón, con isto dominan o fondo do mar, porque dependendo da natureza do fondo mar, se hai area son peixes planos, se hai pedra, son peixes da pedra con, mais, con sabor máis forte, está o mar completamente dominado con un instrumento que podía ser de pedra en familias máis pobres, eh, feito na casa. Eh, era home e muller, estes dous. Mirade, isto é a desembocadura do río Miño, informante foi Jesus o Patapá, esta é a tristeza de mapa topográfico que hai para a zona, pon a punta dos picos a punta de Santa Treja e a praia de Campos nada se chama así, non existe o topónimos, e a realidade é esta. Pero iso vais a perder, xa este o miño ahora xa está no como se chama, onde van, no xeriátrico, a muller morreu, eran, andaban o arrazo, andaban a robaliza, conocían pedra con outra característica, o que tedes al arriba é Santa Treja, Este é o sitio dos once cuncheros que están en Santa Treja onde tiñan que ver, coller os mexilóns, os percebes, os cangrexos, aquí abaixo. Dalle, Cabo Silleiro, o primeiro gran cabo que hai en Galicia vindo desde o Cabo de San Vicente, e Suevaredo, esa é a realidade. Pero detrás de cada topónimo hai historias. E tidas un filólogo, o ABC, se afundiu no ano 30 tanto tanto, suavece de vijo que iba corrosita, perdeuse no medio da neuva, estoupoulle a caldeira, e morreron todos. E di Policarpo Caringa que no sitio había aceite, madeira e boinas, non morreu ninguén, non quedou ninguén. Un accidente a principio do século, máis adiante, era signo de miseria na casa, o que os de Varedo chaman a enseada do baleal, os de Bayona chaman a enseada dos do peito ancho, porque o 5 de abril do ano 1900 saliu unha lanchiña de Bayona que se chamaba La Regente, estaría María Cristina me quiere gobernar, gobernando, Alfonso XIII tiña lá para 15 anos, afundiuse, morreron todos, todos, os 11, un día de temporal, era un barco mitad vela, mitad, un lanchón de 11, de 11 homes, morreron todos, quedou unha muller en terra, Dolores Míguez, con cinco fillos, 28 anos empreñado do sexto, pero que lle morreron o pai, o irmán e o home. Iso é miseria de por vida, sin cobertura sociales e sin nada. Pois a, a, impronta que quedou nas pedras foi o, no, o alcuño do armador que ese quedou en terra, que era Juan Santos o peito ancho. Nos temos nas estelas o serrón das laranxas, aí tuvo que afundirse un barco que levara laranxas a bordo. E temos o cunichán, que conto moitas veces, chamo burro de contalo, dai o cunichán, sabe onde está? Diante da atravesada, Mirades o Kunichan aquí, mira, mira para mí, ah, bueno, digo, estou aquí, por aí está o Kunichan, o Kunichan, claro, dálle un filólogo, un con chan, non peja, que non nos chamamos con esas pedras, na nosa zona as pedras no mar son baixos ou son cabezos. pois afundiu-se no ano de 1906 un barco e chamamos Collingan, é parecido, que pasou? telegrafiaron o periódico, publicou no, o iron con Dichán na Rúa do en Bayona, sentouse o que sabía ler, abriu o faro de Vijo, o, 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 el Valle Miñor, puxe a ler para oito que había ao redor, e dí, ah, mira, o barco está aí en full, porque botou a flote un día ou dos, e depois reventou todo e afundiuse completamente, o Condichán, o Cunichán, quedou Cunichán, Cunichán lle quedou aí, donde se afundiu o barco, creouse un pesqueiro, Amando que naceu no 30, cando tiña 21 anos, no poste do norte dos carallóns, que non sai aquí, afundiuse o cocorel. Din cocorel, pero é caquerén, que non sei como se pronuncia. E, eh, e claro, afundose un barco e pensamos que eh, viña aí estes pobres desalmados. Hai unha consignataria en Vijo, hai unha aseguradora, hai uns armadores e hai unha guardia civil e había uns carabineros que proibían a chejarse a roubar, a raquear, pois en Baredo, na terra destes un, dos, tres, catro que están aquí diante, había un home que era o Carabel que fixe unha vexija de porco, aire, e a coller que era de todos, era o común, iso era o común, que diz que estaba o fillo por riba dándolle aire, dálle aire que morre papá, dálle aire que morre papá, e se non sei se é verdad ou non, tamén contan que colleron o bichero, unha cousa parecida esa con o Hancho, e ajararon polo feldrello do cu porque afojaba o Carabel, Iso caravel foi pa América e alá quedou, Pepe, non? O volveu. Eh, no posto do norte dos Carallons afundiron dous barcos cunha diferencia de seis anos e os dous eran noruegos e do mismo porto de Noruega. aslau laus Vos figurarvos que un barco de marín que se vai a fundir as Malvinas na mesma pedra que se afundiu outro barco de Marín. Iso pasou en Bayona e deu orixe unha canción no 23 e no 29 afundíronse tres barcos e con música de Jardel que traían os emigrantes de América di que está triste nuestra ría eu non me atrevo pola música se si poñedes en internet as lau Bayona está ali máis ou menos cantada polo Simba que era unha canción que tiñamos perdida está triste nuestra ría porque se hundió Las Lau, hace meses Isla Pride e hace años Escorlán, e o do Pride xa é outro conto moi largo de contar. Eh, vou rematando eh colle no, no un interior dereito así da aí. Eh, hai libros de todos os tipos para ler, pero cando se recolle toponimia nas aldeas ainda se conservan os prorateos das aguas, que son unha riqueza toponímica importante, e os mariñeiros que eran curiosos Iso que mirades aí, mirades aí, Fernando, Acevedo, Acevedo, El Burgo, junio del 55. Esta está íntegramente escrita en Alejo. Isto aporta, esta, mais o caderno de marcas de Selejante, este homem tem xa 88 anos, achéjanos máis topónimos que todas as cartas náuticas desde a Pedro Vesconte en 1300 e pico e todas as cartas náuticas que hai na, na entrada de Bayona en Silleiro. Están as marcas por terra, están mares do Racú, mares do Badeixo, mares para pescar, para ter memoria, para transmitir os fillos. Isto son xoias literarias da, da literatura popular. Dalle para atrás. Mirases como se chama de Alcuño, que orgullo ten, imaginó, Se chama Maginó, usted, cando era pequeno arrumbaba moi ben as achiñas de leña, e a veciña dixile, "Eres dereitiño como a liña", Maginó. Imaginó lle quedou. Está en 88 anos e con orgullo contate eh, conta que se chama Maginó e conta que iba ao baile a casa do pataqueiro, que antes foi cine, como era cine, era en rampa, convertirono en baile, empezabas bailando ali arriba, acababas sempre abaixo é o que nos conta sempre Fernando Magino. mirade, vou cortar porque xa vai casi hora media ainda que me come moito tempo na presentación aquí Ana <laughs> eh, non foi como a dos institutos mindonienses pero moi ben literariamente feita eh, a talasonimia podes explicar a talasonimia é didática a talasonimia é pedagogía os libros que veñen de Edelvives e de Anaya e por aí fora non van, poñen a las marismas del Guadalquivir e la Albufera de Valencia. Nos temos dunas, nos temos. Fixen unha lista en algún lado porque de memoria non me acordan. Dunas en Galicia, se si empezades pola Guarda, son Tombos. Son Moutillóns eufenales Fenales en Praia América en Baiona. Son Madorra en Panxón. Unas están vivas otras están, son a e outras están só na toponimia, é a Praia da Madorniña en Bousas son os barroncos, grandes barroncos pequenos en Cangas, seguramente os bayotes do, do carril foron tamén duna nalgún, nalgún momento. En Corrubedo, cando son grandes, son montes de area ou son mouteiras, e a partir da praia de Ornanda non son toda a volta ata a de Xerfa, son malloeiras ou a malloeiras. Son En Lariño xa son o malladuiro. Conocedes caldebarcos? aquela lajoa, a lajoa da birbiricheira, aquela frecha de dunas, aquela lanza de area, ali son motroncos. En Cobas, no Ferrol, son terrallosos os sabreiros. Eh, en Perillo, na Coruña, xa son, como se chaman, xa son morousos. Eh, na Praia do Sardiñeiro, eh, xa son monteiróns e dos que sabía eu, dixemos todos, estamos falando de aceito de aceitos, sinónimos de dunha que non veñen en ningún dicionario. Un son palabras vivas e outros palabras que quedaron anquilosadas, quedaron frenadas aí eh, na paisaxe de, denominando esa realidade xeográfica. E isto pode ser contar e se o discurso que escribes ou que relatas está ben argumentado a xente justa. Se lle. Si lle das gran hermano, o gran hermano comen, e se si lle das outra cousa. Vos mirades as millores vistas que hai no mundo, si ou non? caseta do Montouto, 600 e pico metros de altura, 400 persoas e acabamos no foxo do lobo ás 12 e pico de noite uveando e cazando un lobo de maneira simulada e a ría de Bayón, o pejo, como vos dixen antes. Ben, sube co teu pai aquí arriba un momento e, e dentro do turno des preguntas e últimas explicacións Eu dixen vos, que se sente aquí, se quere estar de peo sentado. Non, pon, bueno. Eh, sente, si -se, quer, sente que... No, no. que a xente pregunta moito. Eh. Aí en Pontevedra queren sabelo todo. Está bueno, bueno. a diputación, queren saber, está a no, no. policía. Eh, usted a cantos metros mira? Cantos? Metros mira. Poucos. Casi, en canto, eh, cando falas con el, hai que discernir a liña patrimonial da liña culta. E pouco, e o pouco. E comer? Pouco tamén. Pouco tamén. Pouco tamén. Pouco. Eh, Antón Alonso Ríos, conocédelo? Ben. Antón Alonso Ríos, el conocio, porque como se chamaba o de xe que yo contou? ¿Tien? O aquel que anduvo fuxido en Torroña, na casa de Pepa. Claro, aí había, aí había patrimonial que yo contaron onde estivo, pero claro, el cando podía ler ou leronlle a biografía del. Pero a maioría é, é, formado no monte, nunha sociedade rural. Eu contaron en Baleares, non sei se é verdade isto ou non, que de novo era tan non sei como é, era tan de novo e con 50 60, cando nunha casa había que partir un capital por dúas cousas, por ser xusto e por coñecer ben o territorio acudían a él, polo menos a pedir consellos. O capitán non perdía, pero porque conoce onde están as... É es un problema nas aldeas, sabe de todo, onde están as tomadas, pero é que pasoume con usted e pasoume con Domingos do Eido Bello, claro, no monte e orografía, pero ao, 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 cando poso catastro que se pode sobreimpresionar na página da xunta, aparecíame 55 tomadas en vilas e a min dixérame 54 topónimos, faltaba unha. Dice, mire, a tomada que está por riba da Villeira non me dixo o nome. A tomada do Piño Seco. Son computadores andantes. E eh, o mío pasa con el? O, o de nexo de unión... De, sube ti, bueno, sube ti non. Sube unha filla aquí para collerlle a ferramenta. Eh, mirade co que se domina... Eu xa sei o que pensaste moito disto, isto ponse o lume. Eh, esa parte sensible que hai debaixo das uñas, alá na, na aldea dele, na aldea onde que hacen eu, é, é o, é o sámago, o sasmo, non lle chexa aí. Doe unos máis a nosa vacina que nos puxeron de pequenos, que lle doi os cabalos, hai que marcalos, que os agradecen moito despois. É, eles, inda que non lle miran a marca, cando nascen, para identificar un cabalo que fan. Pois hai que coñer as señas que ten. Que señas ten un cabalo, pues, unha burra se do monte? Pois ten un cabalo, unha mellor ten un luceiro máis grande, outro ten o máis pequeno, outro ten o máis á dereita, outro ten o máis a esquerda, pode ter un pe blanco, pode ter uns peleiros nunha man, en fin, hai 50 mil cousas o que sai que fijaren moi ben sempre nas señas que ten, porque o mellor despois, cando chego o día do curro, coinciden que o mellor hai dúas iguales, entonces pero unha sempre ten un algo diferente da outra. E apuntaba ou memorizaban. Bueno, o que eh, tiña moitos apuntaba os que tiñan boa memoria, pois non apuntaban moito. Se apuntaba, tiña boa memoria. Non, eu tiña bastante boa memoria. Eh, como lle chaman a isto en Varedo? Isto en Varedo chamamos unha vara de encabrestar, pero nas outras parroquias chamañe unha galla. Isto era para porque antiguamente esto non movía. Era isto, con dous gallos aquí, que nacían na, na planta, que se cortaban, entón unha corda iba aquí, non? no medio dos dous non había isto. Ahora dir de que quizá na casa onde eu nací serían os primeiros ranchos destes que viñaron ao mar. Ele nasceu na casa das xestas, das a xestas, última de Varedo. Sí, Iso é fácil de poñer ou non? Non sei se fácil ah, sí, oh, é, é fácil de poñer ou... Ai, é facilísimo. Depois hai que entrar nun curro con 500 burras, antes separan as crías para que non as machaquen. Ah, mar... Lugar... Sí, primeiro hai que separar as crías, ahora marcanse por sei alguna e equivocación. Cortase o pelo. Marcase a o pelo, pois, a marca de cada un, porque así dá tempo a corrigir a atención a fulano e se engoña, tu estás equivocado por isto, por isto. Agora, vamos a isto. Isto é facilísimo. Isto é así. Isto montase desta forma. Isto coñe as orellas aquí dentro. Depois calcase para baixo e isto pasa por baixo no? do cico do... No. Sí. e queda isto é manchado aquí. Usted era hábil nisso ou non? Bastante. <laughs> no, figuramos que hai que meterse no medio de 500 burras que podían entrar en Torroña ou en Mojás. Isto se un si justo a fulano o hobby que teña por isto, non? Eu isto sempre o tuve como un hobby. Si, como se si fora un hobby para mi. A mi, cuanto máis no medio delas de está estaba máis seguro. No medio que retirar. Porque como Deus está retirado, se si che dan... Hai que estar pegados as patas. Que anda pegados a elas, pois pues, non lle dá tempo a, a que te alcancen poden che dar. Puxar, Pero yo pues, unha vez unha cousa un Bueno, andando no medio da farinha manchas son sempre. <laughs> bueno, eh Despois a función a función dos curros era desparasitalos, era seleccionalos, vender as burras bellas e eh, rapalos para que puderan pasar o esto é para cortar as líneas. Entón, claro, que era a súa práctica porque elas tanto levantanse de mans como fan calquer cousa, pero bueno, este é para cortar as líneas. Tanto no rabo como na, na sí, cabeza, sí, deixalas sí, sí, bonitas. Sí. sí. No, deixalas bonitas, no, máis ben por sacarle porque senón ali, pois, pues, a poder a miseria delas de, de carrapatas e isto, non? Eh, por eso. Oxe, se dañe pastillas, me o non? Si, sí, no, dase un líquido, dá se dase un líquido, límpianse, si. hai que nas desparasita, eh, hai te que... Teñen burras no monte ainda, ustedes, ou non? Si. Sí. Quen corre con elas, Emilio? Emilio. As fillas, nada, iso é como... No, a mí me me dá un ancho. <risa> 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 bueno, pois... eh... Ele de Varedo, que na parroquia está máis ao norte, na Serra da Globa, xa eh, en Cabo Silleiro, e xa va ter e eh, ti a festa dos curros un en, en Mouás, pegado a Varedo outro en Torroña e outro sur de todo Naval a pensade que chegou a haber 2.500 burras no monte o se quedan mil este bran, este inverno acabarán quedando 700 e, e moi debilitadas nesa festa xuntabanse xente de 15 ou 20 parroquias no, con distintas falas no, no me de, me con distintas falas hai que facer o que o que se chama o cordón que a xoito da mañán en pedras, en sitios outeiros significativos. Aí están as parroquias todas cantas. Isto de que, usted que foi vicepresidente de algo disto? Oi, fixe, fixe, Está no ano 66, isto. Sí, bueno, isto é un documento que hai que o roubar e o escanearlle, podemos escanearlle desta Claro, no, non no documento isto no, é un documento, os nomes Eduardo Fagundes Fagundes, este sería de Burgeira, non no poden errar. Chama parroquia primeiro, depois... Ah, e tedes, parroquia, persoas e a marca ao lado, unha ca, unha ferradura, unha cruz, isto é, os petrolifos de termo, pero... pero, é, cada, é cada, é os jornaleros que había de todas as parroquias. Pensade que se pasaron de 200 e pico a 60 e tantos. É un patrimonio que Ou hai esperanza de que hai xente moi nova agora, con 30 e tantos, cuarenta e tantos anos, sobre todo en Baredo, en Baíña, que queren manter. Pero xa hai aldeas enteras onde non queda ningún propietario. Isto foi feito no ano 66. Tiñe un ano. E usted 36, eh, que nos collera. Eh, sí Isto sí. <laughs> foi feito no ano 66, porque siempre me gustou ter unha relación de marcas das burras do monte. E naquela como era o vice presidente da A asociación. Da asociación, pois, suostuve sempre ter unha unha relación. Pero onde se reunían para falar das burras? Primeiro, primeiro na campana. En un sitio central na serre sí. equidistante. distante. Sí. E agora el ojo despois pola comunidade que se chejaba co coche porque ali non había carretera, non había pista, había que ir a cabalo pé, agora pola comunidade faixen a cruz de pago. Con tres mamos, sitio central umbilical La... da, da serra. pois pues, está, casi, casi... Se... Sí, que distante, sí. lado do outro do outro. Sí. Bueno, sentes un momento. Si tens alguna pregunta para min, que saiba responder ou para él, non sei sé se si queda... Eh, xefa. que lle repita eu. É eh, isto é o micro que tedes para, para preguntar.